A Xunta destinará 40 millóns de euros para a ampliación da autovía do Salnés e tentar desconxestionar o tráfico entre Sanxenxo e o acceso ao Grove. O proxecto inclúe o desdobramento da actual vía rápida entre Sanxenxo e Noalla e a creación dun terceiro carril entre este punto e a Lanzada. Tamén a ampliación a 4 carrís da PO 308 entre a vía rápida e a PO 550. Que tal, saúdos? A actuación que vai comezar no 2027 inclúe tamén a creación dunha senda peonil e ciclista que percorra toda a Lanzada. Vémolo de contado xusto despois dos titulares. A AMPA do Colexio Ana María Dieguez de Asados no concello de Rianxo acordou continuar coas protestas, posto que ao longo da vindeira semana seguirán sen enviar os nenos a clase. As familias que así o precisen contarán con servizo de monitorado, así como plan madruga e comedor para favorecer a conciliación. O pleno de Lousame brindoulle unha emotiva despedida a Teresa Villaverde, a que fora alcaldesa durante 14 anos. Despediuse dos seus compañeiros de corporación, dando relevo a Esteban Ares. O Concello de Vilagarcía renova o convenio de colaboración con Zona Aberta. O colectivo de comerciantes e hostaleiros da cidade recibirá unha subvención de 20.000 euros. O obxectivo é que a asociación use esa partida para levar a cabo actividades de promoción comercial e turística. Recorde participación no Trail dos Indios. A proba celebrarase este domingo en Boiro. Esta novena edición, que partirá do Pazo de Goiáns, contará con máis de 500 corredores. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Xunta destinará 40 millóns de euros para a ampliación da autovía do Salnés e tentar desconxestionar o tráfico entre Sanxenxo e o acceso ao Grove. O proxecto inclúe o desdobramento da actual vía rápida entre Sanxenxo e Noalla e a creación dun terceiro carril entre este punto e a Lanzada. Tamén a ampliación a 4 carrís da PO 308 entre a vía rápida e a PO 550. A actuación, que comezará no 2027, inclúe tamén a creación dunha senda peonil e ciclista que percorra toda a Lanzada. No pasado mes de agosto, Sanxenxo e o Grove recibiron en conxunto uns 150.000 visitantes, un aluvión de turistas que, como dende hai anos, provocou o colapso dos accesos ao Grove na contorna da Lanzada. Hoxe, tras anos demandando, a Xunta do primeiro paso para tentar aliviar o tráfico na zona. O presidente galego anunciou que se vai ampliar a autovía do Salnés. Vamos ao paso definitivo, que levamos moito tempo estudiando. Eu creo que, cando pretende ser unha administración seria, o que tens que facer é planificar ben, decidir o que queres facer, pensar que esa é a mellor solución, e aquí efectivamente a Rede Natura condiciona moito para facer as cousas. De feito, o valor medioambiental limita o desdobre da actual vía rápida. Vaise transformar en autovía dende o seu actual remate en Sanxenxo ata Noalla. A partir dese punto crearase un terceiro carril ata Lanzada. Alí ampliarase a 4 carrís a PO 308 entre a vía rápida e a PO 550. Unha solución de rueda moi estudada. Nós o que queremos é que esta zona, con sentidiño e con respeto, efectivamente, aos enormes valores ambientais que hai aquí se concentra todo o que merece a pena protexer e, polo tanto, hai que darlle os niveles máximos de protección, pero queremos que se poida acceder ela con comodidade. O proxecto tamén contempla o desprazamento dun paso peonil e a creación dunha senda peonil e ciclista que percorra toda a Lanzada. Ao mesmo tempo, rexeneraranse 40 hectáreas da Rede Natura. Hoxe na presentación, tanto o alcalde de Sanxenxo como do Grove celebraron o proxecto. O rexedor Meco lembra que o desdobramento da vía rápida ata Lanzada é unha bella demanda. Levamos anos, décadas, solicitando solucións a un problema que desde o Grove veíamos como dos importantes. E di estar satisfeito coa proposta que ofrece a Xunta. Teño que recoñecer que para o Grove, para os seus veciños e veciñas, hoxe é un día importante. De tal xeito que, presidente, me vas a permitir que traslade un parabén, unha noraboa, unha felicitación á conselleira.
Tamén felicitacións do alcalde de Sanxenxo á conselleira de Infraestructuras María Martínez Allegue. Estás presentando aquí, eu creo que é o proxecto máis importante que vas a facer na Xunta de Galicia. Non o de máis investimento, pero si do máis importante, porque isto vai ser bo para os veciños de Grove, para os veciños de Sanxenxo, en especial para todas as persoas que veñen aquí de Galicia e fora de Galicia. Porque engadía o presidente Ruedo, o proxecto ante todo beneficia a veciñanza da zona. Porque sodes os que vivides aquí todo o ano. E despois, isto, lóxicamente, vai ter un impacto en moitísimas persoas. Decía o alcalde de Grove agora, todas esas que nos visitan cada vez máis meses ao ano, que tamén é o que pretendemos. Este proxecto ten un orzamento duns 40 millóns de euros, segundo a planificación anunciada hoxe. Antes de que remate este ano, iniciarase a tramitación para declaralo proxecto de interese autonómico. No primeiro semestre de 2026 comezará a dos dous primeiros proxectos viarios. As obras arrancarán no 2027. E novo paso adiante no procedemento para que Rianxo poida contar cun centro de día, satisfacendo así unha histórica demanda da veciñanza. A Dirección Xeral de Patrimonio Cultural deu o visto bo proxecto técnico para acondicionar o pazo de Rianxiño, adquirido polo Concello para albergar este servizo. Nas próximas semanas levarase a pleno para ser aprobado pola Corporación Municipal. En paralelo á tramitación administrativa, o Concello traballa na busca de fondos para acometer as obras que suporían un investimento aproximado de 170.000 euros. A Deputación da Coruña xa amosou o seu compromiso para buscar vías de financiamento que permitan avanzar na dotación deste equipamento tan demandado e tan necesario para o Concello de Rianxo. Imos con política. O alcalde de Pontevedra acusa a Deputación de discriminar de forma sistemática a cidade. Miguel Anxo Fernández Lores sinala que a falta de financiamento a través do convenio principal entre ambas as dúas institucións non se ve compensado co apoio a outros eventos culturais ou deportivos. Dende a Deputación, o seu vicepresidente, Rafa Domínguez, asegura que non hai tal discriminación e que a aposta que está a facer o goberno provincial é histórica. O tamén voceiro do PP na cidade sitúa en 28 millóns de euros o investimento provincial en Pontevedra en 2 anos, avanzando que se incrementará moito máis nos 2 seguintes. Estamos haciendo muchísimas cosas en Pontevedra y vamos a hacer muchísimo más. Los datos que tenemos es que la inversión en la ciudad son 28 millones de euros, la inversión que tiene la Diputación en la ciudad. Y Lores nos acusa de discriminación. Todo lo contrario. Esta es una apuesta histórica de la Diputación por la provincia, pero esta es una apuesta histórica por la ciudad de Pontevedra. Nunca, y repito, nunca hubo tanta inversión en la ciudad de Pontevedra como hay en estos momentos. Y se va a quedar corta con la inversión que vamos a hacer en los 2 próximos años en proyectos que todos ustedes conocen. Quero preguntar que lle fixeron os pontevedreses, non? E as pontevedresas ou os veciños de Pontevedra a Luís López ou ao señor Domínguez para que discrimine sistemáticamente a cidade de Pontevedra a respecto de outros concellos de menor, digamos, población, cando ademais, pois, nos, independentemente de que temos unha población que triplica en algúns casos ou cuatriplica a de outros concellos que reciben máis financiación da Diputación, pois que tampouco contén dunha maneira como pasaba antes, que decir, con aportacións para eventos importantes que posicionan non só a cidade de Pontevedra, sino que posicionan todas as Rías Baixas, a provincia e mesmo Galiza. Non nos parece que obviamente non é de recibo e logo nos seguiremos insistindo en que se está discriminando por parte da Diputación aos cidadáns de Pontevedra, non? O xenocidio de Israel sobre Palestina estará presente no vindeiro pleno do Concello de Pontevedra. O Partido Socialista levará o vindeiro luns a esa sesión unha moción en defensa da dignidade, a democracia e os dereitos humanos. O voceiro do PSDG na cidade, Iván Puentes, entende que a gravidade da situación que se vive en Gaza exixe unha postura institucional por parte do Concello de Pontevedra e que os 3 grupos políticos municipais deixen clara a súa postura. Entendemos que exixe tamén dunha postura institucional e clara por parte do Concello de Pontevedra e na que
todos os grupos políticos, os tres que formamos parte da Corporación Municipal, debemos deixar claramente ante a cidadanía cal é a nosa postura, que é o xenocidio que está a padecer o pobo gazatí, en xeral o pobo palestino, despois de xa demasiado tempo de guerra, de invasión e, en definitiva, de aniquilamento pola vía das armas e pola vía da fame que Israel está a perpetrar contra o pobo de Palestina. Onte coñecíamos o informe da ONU que xa califica sin ningún tipo de paliativos de xenocidio e de exterminio dun colectivo, dunha poboación como é a Palestina, o que se está a producir neste territorio a mans de Israel, e tamén novos datos que evidencian que, por exemplo, desde o inicio da invasión xa van prácticamente 20.000 nenos e nenas asasinados e asasinadas por Israel. E falando de plenos, o do mes de setembro en Vila García vaise aprazar unha semana. A intención é poder incluir nesa sesión a aprobación do orzamento de 2025 que está pendente duns trámites administrativos. O cambio de data do goberno local permitirá incluir na orde do día os presupostos. A intención do Executivo Socialista é sacar adiante unhas contas que superan os 36 millóns de euros. Estas inclúen o reforzo nas partidas dos grandes contratos, como é o caso do Servizo de Axuda no Fogar. Así, o pleno ordinario de setembro vaise celebrar o 2 de outubro. A petición presentada esta mañá foi aceptada por todos os grupos municipais. Viámoslo en titulares, o pleno de Lousame brindoulle unha emotiva despedida a Teresa Villaverde, a que fora alcaldesa durante 14 anos, despediuse dos seus compañeiros de corporación, dando relevo a Esteban Ares. A Corporación Municipal de Lousame celebraba un pleno extraordinario e urxente a pasada tarde para facer efectiva a renuncia de Teresa Villaverde como alcaldesa. Tras 14 anos no cargo e 22 como membro da corporación, quixo agradecer a confianza depositada polos veciños na súa candidatura ao longo deste tempo. Tivo tamén palabras de gratitude para os seus compañeiros de filas e para o resto de grupos da oposición e de traballadores polo clima de respeto e colaboración que primou ao longo destes anos. Aproveito a ocasión para agradecer á veciñanza de Lousame a confianza depositada na nosa candidatura do Partido Popular de Galicia, que unha vez máis resultou ser a máis votada nas pasadas eleccións municipais. Síntome orgullosa de pertenecer a este equipo e de ter a oportunidade de participar activamente na xestión política da vida municipal xunto ao meu equipo de goberno. Manifesto o meu agradecemento aos membros da oposición por o clima de respeto e colaboración que durante estes anos foi a tónica dominante. Expreso igualmente a miña gratitude a todo o persoal municipal cos que levo traballando 22 anos por a colaboración e paciencia que me demostraron. Sen a súa axuda non sería posible realizar o meu traballo nestes 14 anos de alcaldesa. Teresa Villaverde fixo tamén un repaso da súa xestión á fronte do Executivo, cun balance moi positivo no que sempre traballou polo ben da cidadanía, algo que seguirá facendo agora como unha veciña máis. Son moitas as actuacións levadas a cabo nestes anos, todas elas grazas ao gran traballo realizado por todos os membros do equipo de goberno, de todos os traballadores e traballadoras públicos e da colaboración atopada nos colectivos locais e da cidadanía en xeral, asociacións, comunidades de montes. Especial mención desexo facer a todo o voluntariado, protección civil, voluntariado xuvenil, sénior e Erasmus, que veñen facendo actividades nos ámbitos social, deportivo, medioambiental e cultural durante estes anos. A todos quero mandarlles o meu agradecemento máis sincero e o ofrecemento para seguir colaborando en todo o que poida ser útil. Seguirei a partir de agora traballando por o meu pobo, como unha máis, naquelas cuestións que contribúan a seguir avanzando e mellorando como comunidade. Grazas, moitas grazas, Lousame. O remate da sesión, quen será o seu sucesor, Esteban Ares, entregoulle un ramo de flores en nome de toda a corporación, que xunto co público asistente a despediron entre aplausos. A AMPA do Colexio Ana María Dieguez de Asados, no concello de Rianxo, acordou continuar coas protestas, posto que ao longo da vindeira semana seguirán sen enviar os nenos á clase. As familias que así o precisen contarán con servizo de monitorado, así como plan madruga e comedor para favorecer a conciliación.
A principios desta semana, a AMPA do CEIP Ana María Diéguez de Asados celebraba unha asamblea para decidir as medidas de presión a adotar á espera de que a Consellería de Educación escoite as súas demandas. A resposta das familias volveu ser rotunda, posto que acordaron por unanimidade continuar sen levar os nenos a clase ao longo da vindeira semana. A AMPA seguirá a sufragar monitores para aquelas familias que precisen conciliar, así como o servizo de comedor, mentres que o Concello asumirá o Plan Madruga. Seguirán con esta folga ata que sexan recibidos por responsables da Consellería, petición que xa formalizaron este luns en San Caetano, co obxectivo de que as súas reclamacións sexan tomadas en consideración. A máis urxente pasa pola incorporación dun mestre para quinto de primaria. Esta unidade supera a ratio, posto que a pesar de contar con 24 alumnos, varios deles presentan necesidades de apoio, polo que a media ponderada ascendería ata 29. Así mesmo reclaman a cobertura das prazas de especialistas para contar con PT e AL a tempo completo, co fin de garantir unha educación pública, inclusiva e de calidade. E a volta da publicidade falamos da lonxa dos versos que vai traer ata o Mercado de Abastos de Pontevedra 8 poetas. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Sergas dotará de novos equipamentos o servizo de oftalmoloxía do Hospital do Barbanza. En concreto, Sanidade destinará máis de 156.000 euros á adquisición e instalación dun biómetro óptico e un sistema de tomografía de coherencia óptica. A incorporación destes equipos permitirá reducir as derivacións de pacientes ata outros centros de referencia que si contaban con esta tecnoloxía. O procedemento de licitación xa está en marcha e as empresas interesadas dispoñen de prazo ata o 25 deste mes de setembro para presentar as súas ofertas. Seguimos con outros asuntos. O cooperativismo e a intelixencia artificial protagonizan a 12ª edición do Pontapestor. O evento vaise celebrar en Pontevedra dende este venres nunha carpa instalada na Praza do Concello. No seu programa integraránse un total de 50 participacións empresariais e máis de 20 actividades arredor das tendencias e demandas do ecosistema emprendedor. Segundo explicaron na presentación, este ano o encontro quere poñelo foco na promoción dos valores da economía social, un eixo, din, sempre presente na programación deste evento que se suma así á iniciativa da Asamblea Xeral das Nacións Unidas que declarou este 2025 Ano Internacional das Cooperativas, unha fórmula empresarial que, segundo engaden, serve para fomentar a igualdade, o emprego de calidade e o desenvolvemento sostible nos novos emprendementos. O Concello de Pontevedra é o patrocinador principal desta iniciativa que impulsa a Asociación pro Emprendemento e Innovación Pontapestor. Temos a idea na xunta directiva que esta vai a ser a mellor edición. É dicir que temos a oportunidade de contar con un montón de empresas especialmente innovadoras, especialmente vencelladas ao territorio, e ese dato por primeira vez superamos o 50% de emprendemento rural ou de vilas frente ás 7 chamadas grandes cidades de Galicia. A Pontapestor é unha mostra no espazo público, como non podería ser de outro xeito nesta cidade, de todo o potencial creativo galego que temos no noso país. E creo que é de xusticia darlle o seu espazo e darlle o seu protagonismo, porque solo as administracións podemos seguir crendo nel e seguir impulsando este tipo de actividades. E o Concello de Vilagarcía renovou o convenio de colaboración con Zona Aberta. O colectivo de comerciantes e hostaleiros da cidade recibirá unha subvención de 20.000 euros. Segundo indican dende o goberno local, o obxectivo é que a asociación use a partida para levar a cabo actividades de promoción comercial e turística. Dende 2024, tras a fusión de Zona Aberta coa asociación Aitubi, a axuda pasou dos 15.000 euros destinados a gastos para campañas de comercio a 20.000, ao sumar 5.000
euros para actividades de promoción turística. Segundo se recolle no convenio, esta achega busca contribuir ao desenvolvemento do sector comercial da cidade pro mantemento e promoción do comercio e a hostalería no ámbito local. Zona Aberta fundouse no ano 94 e conta con máis de 150 negocios adheridos. Pontevedra presenta o encontro Lonxas de Versos Poesía na Praza, unha iniciativa que pon en diálogo a creadores e creadoras de Galicia e Portugal e que volve facer da cidade un lugar de irmandade a través da palabra poética. O programa desenvolverase este vindeiro sábado na Praza de Abastos coa presentación de 4 poetas galegos e outros tantos lusos. Decir que, basicamente, son poetas de Pontevedra, porque vamos a traer de Vigo, de Coruña, si temos en Pontevedra pois poetas fantásticos e maravillosos, e de Porto, máis ou menos, do norte de Portugal, lóxicamente, pois traelos de máis lonxe, pois podemos traelos, pero non facía falta. Este ano, pois, o Ateneo de Pontevedra non vai a facer o Festival de Poesía, e isto vai un pouco sustituir en pequeniño, pois, ese festival que fixemos, pois, durante moitos anos, era un dos máis importantes de Galicia. E da cultura ao deporte, Noia acollerá este domingo a terceira edición do Trofeo Portus Apóstoli de ciclismo. Corredores de máis dunha dúcia de equipos de Galicia e tamén de Portugal daránse cita neste campeonato de estrada no que se decidirá o campeón galego xuvenil. A proba, cun percorrido de 114 kilómetros, percorrerá os concellos de Portodosón, Noia, Lousame e Rois. A comarca de Muros Noia será esta fin de semana parada obrigada para os afeccionados ao ciclismo, posto que acollerá o Campeonato Galego de Estrada Júnior. A proba sairá ás 10 da mañá dende a zona portuaria de Portosín para completar un percorrido de máis de 114 kilómetros. Saímos de Portosín hacia a playa de Coira e despois collemos pola carretera AC550 dirección Noia, facemos a Ponte sobre a Ría, seguidamente entramos por Orro, a localidade de Noia, onde imos a empezar ali pois un circuito que constará de un total de 4 voltas pequenas e despois unha volta máis grande e pasaremos polo premio de montaña que está no alto de Vilacova, exactamente no quilómetro 92 de carreira. Tamén decir que o tercer pase pola localidade de Noia, xusto na Alameda, está instalada a meta voante no quilómetro 57 de carreira. Ademais de decidir o campeón galego, haberá trofeos para os 3 primeiros clasificados da xeral, medallas para os 3 primeiros clasificados galegos, así como un premio de montaña e outro por equipos. O campeonato galego, entón, en un principio, vaise dar trofeos ao primeiro, segundo e tercer clasificado da xeral. Despois vanse dar medallas ao primeiro, segundo e tercer clasificado de galegos e tamén se impoñerá o maior de campeón galego o primer galego en cruzar a línea de meta. Despois tamén temos, como dixen, o tercer pase por línea de meta, está instalado a meta volante que está patrocinado por Castro Cerramientos. Despois temos un premio de montaña que será no Alto de Vilacova, que está patrocinado por Autos Patiño. Despois temos tamén un premio por equipos, que está patrocinado por Gadis. A proba organizada polo equipo Picus Academy conta coa colaboración dos concellos de Noia e Portodosón, así como numerosos patrocinadores da comarca. El récord de participación no Trail dos Indios que se celebra este domingo en Boiro. Esta novena edición, que partirá do Pazo de Goiáns, contará con máis de 500 corredores. A pesar da súa exixencia, o Trail dos Indios Castelo de Vitres consolidouse xa como unha cita de referencia no calendario deportivo do Barbanza. Boa proba dilo é o número de participantes que nesta novena edición volveu bater récord, chegando a 533 inscritos. Este ano pois batimos de novo o récord de inscripcións e vamos a xuntar 533 persoas nun dos eventos deportivos máis importantes agora mesmo neste concello de Boiro.
A carreira este ano ten como gran novidade, digamos, que vamos a ir dende o Pazo de Goiáns, que, bueno, como todos sabedes, é un monumento que, bueno, é increíble, non? A beleza que ten, e desta maneira, pois, vamos a combinar un pouquiño deporte, tamén co aspecto da cultura e o patrimonio propio do Concello de Boiro, permitindo que, pois, toda esta xente que ven, tanto a participar como os acompañantes, pois poidan descubrir tamén pois esas outras cousas que ten Boiro, que non é nada máis pois o que é a praia e o verán, senón que ten moitas outras atractivos turísticos. A proba consta dun percorrido de dificultade media alta, polo que só os máis preparados conseguirán completar os 25 kilómetros. É unha proba sin duda dura, porque é unha proba de montaña por onde discurre, pois hai que estar evidentemente preparado físicamente. É moi bonita, non? De participar e de ver, sobre todo para a xente que queira pois, acercarse ás nosas serras, ao Castelo de Víteres, por onde transcurre esta carreira, o entorno todo, non? Este ano, pois, co valor añadido de que sae do Pazo de Goiáns. Pazo de Goiáns, pois, patrimonio cultural xa deste concello e histórico, non? Entonces, bueno, eu creo que lle vai dar aínda un plus añadido, como digo, de beleza a esta carreira. Haberá tamén distancias de 15 e 9 km e medio e unha andaina moito menos exixente. Pois así rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.